As minas de Casallo, hoxe abandonadas, desenterran a súa historia a quen queira escoitar. Aveste ver tú dentro. Ali andando e caradando por aquela escuridade. Como sería a vida? Andar de noite como os lobos. Claro, de día non se podrían descubrir. Que a situación económica era moi dura. E se pasaba un mogollón de fama. Uns anos nos que a realidade semella que convoca a todos os xéneros. A todos os xéneros de ficción. Dende logo o xénero bélico, o de espías, o de aventuras. Unha historia que fala dun mineral que lle puso prezo á vida e á morte. Dunhas xentes que loitaron por sobrevivir á devastación dunha guerra. Pola noite, toda a xente que dormía tranquilamente, cando ás 12 da noite houve unha gran explosión. Lobos o acceso a albiscar esa historia, a verba Wolfram acada todo o seu significado.